Os poetas abrazaron a tristura da aldea galega, amaron as artes do esquecido pobo e, por unha maravillosa routada de intuición, descubriron a esencia de Galicia e colocaron a súa patria no verdadeiro horizonte. Ramón Otero Pedrallo naceu en Ourense en 1888. Da súa familia e das estancias na casa de Trasalba herdou o liberalismo e a sensibilidade coa lingua, a paisaxe e as historias que encherían as súas obras literarias. Xunto a compañeiros como Vicente Risco, Florentino López Cuevillas ou Losada Diéguez, forma un grupo de inadaptados e comeza o seu interese pola política. Participa no galeguismo das Irmandades da Fala e na revista Nós e é tamén protagonista na travesía que rematou en 1936 coa aprobación do Estatuto de Autonomía. En 1924, co seu relato premiado Pantelas, Home Libre, comeza unha prolífica obra que irá aparecendo case sen interrupcións. Escrito na néboa, Os camiños da vida, Arredor de sí, De Valar, O mesón dos ermos, ensaios e artigos na revista Nós, onde deixará fondas e intelixentes mensaxes sobre a paisaxe xeográfica cultural e de sentimento de Galicia. A súa prosa elegante e moderna que viste de épica o pobo máis ligado á terra valeulle a consideración de patriarca das letras galegas. Antes da súa morte en 1976, Otero Pedrallo, o último sobrevivente desa fecunda xeración, convértese xa nun símbolo. O Premio Otero Pedrallo instaurouse en 1977, promovido polo Goberno galego e as 4 deputacións provinciais. Ten como obxectivo perpetuar e honrar a memoria do propio Otero Pedrallo, así como recoñecer o labor de contribución eminente á cultura e promover os valores propios de Galicia e as obras que levan á mellora da súa cidadanía e institucións. As deputacións son as encargadas de convocar cada ano e de forma rotatoria este galardón, para o que se reúne un xurado con representantes destas, así como das universidades galegas e de referentes da nosa cultura, como a Real Academia Galega, o Instituto Padre Sarmiento ou a Fundación Otero Pedrallo. Desde 1977, ano no que recibiu o galardón o escritor Carlos Casares, unha ampla representación das nosas letras foi premiada co Otero Pedrallo. É o caso de Xosé Filgueira Valverde, Xesús Alonso Montero, Isaac Díaz Pardo, Antón Fraguas, Manuel María e Uxío Novoneira, Xosé Luís Méndez Ferrín, Xosé Neira Vilas, Margarita Ledo Andión, Antía Cal, María Xosé Queizán e, en 2019, ex aequo, o historiador Ramón Villares e o escritor Paco Martín. Tamén foron premiadas moitas institucións da cultura galega, como o Instituto da Lingua Galega, o Museo do Pobo Galego e a Fundación Pedro Barrié de la Maza, ou o Museo de Pontevedra, dependente desta deputación e que o acadou en 1993. Mais recentemente, no ano 2020, foron as 4 fundacións vinculadas á revista e Xeración Nós as que se distinguiron con este premio: a Fundación Otero Pedrallo, a Fundación Vicente Risco, a Fundación Losada Diéguez e a Fundación Castelao. Pero a cultura tamén conversa con outros eidos nos que recaeu este premio, como o xornalismo, a política, a ciencia, como foi o caso de Ángel Carracedo na edición de 2022, a educación, xa que en 2023 o recibiu o académico Darío Villanueva, ou a arte, como aconteceu en 2021, onde recolleron a Deputación de Pontevedra, ex aequo, a artista Menchu Lamas e a presidenta do Consello da Cultura Galega, Rosario Álvarez. Nas últimas 2 edicións, foi a música a protagonista deste premio. Así, na pasada edición, a Coral de Ruada recibía este galardón e na presente, o xurado reunido pasado novembro decidiu outorgarlle o Premio Otero Pedrallo 2025 á Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra. A música verdece como nas mañáns de abril entre a néboa e o frío. Madrugan as árbores vestidas doutra vaga néboa de follas novas, case non percibidas pero cheas de infinita esperanza. Otero Pedrallo tivo tamén unha importante relación coa música. Mantivo amizade con persoeiros como Avelino Cachafeiro, da que queda constancia nas cartas que intercambiaron, e nas que o escritor animaba o gaiteiro a deixar por escrito os seus coñecementos e vivencias musicais, recoñecendo así a importancia de preservar a tradición oral. Nas artes, só a música consegue, con Veiga e con Montes, obras definitivas que calquera dirección estética do porvir terá que acatar e respetar. Elas levaron polas terras de España o puro canto unánime do corazón de Galicia, o optimismo da aldea traballadora, o sentido da natureza humanizada, o tema sempre renovador do pobo artista e sensitivo. Amizade que, por suposto, tamén mantivo a través do Grupo Nós e do Seminario de Estudos Galegos con Castelao.
un dos fundadores da Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra e que este ano, 2025, ten unha dedicatoria especial na cultura galega ao coincidir co 75 aniversario do seu pasamento. Castelao, a música, a tradición e un centenario de dedicación á cultura unen xa o nome de Otero Pedrallo e a Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra máis alá deste premio.